Pois moi bo día a todos e a todas. Gracias por asistir a esta rolda de prensa que, como cada venres, se celebra para dar conta dos acordos tomados na Xunta de Goberno desta Diputación. E quero aproveitar tamén para saudar as persoas que nos siguen, neste caso, vía streaming. E quero comenzar resaltando un acordo que para nós nos parece moi salientable e especialmente importante porque, despois de moita espera, hoxe damos un paso decisivo para facer realidade a reforma integral da protectora de plantas e animais de Lugo. De tal xeito que aprobamos o convenio entre a Diputación de Lugo, o Concello de Lugo e a Xunta de Galicia para mobilizar un investimento de preto de 745.000 euros achegados por partes iguales por parte das tres administracións, de maneira que cada unha contribuirá neste caso con case 250.000 euros para facer posible esta actuación. Pero no caso da Diputación, o compromiso ca protectora vai máis aló desta achega económica, porque hoxe, ademais, iniciamos o procedimento para ceder á Sociedade Protectora de Animais e Plantas de Lugo o uso da parcela na que se sitúan as instalacións na parroquia de Muxa por un prazo de 10 anos. É un paso necesario para dar estabilidade ao proxecto e para facilitar desta forma a tan necesaria actuación. Con esta iniciativa, ou mellor dito, con estas iniciativas, porque en realidade son dúas, demostramos que a Diputación cumple co seu compromiso e lidera este investimento. Somos a única das tres administracións que achegamos a totalidade da contribución nesta mesma anualidade. Non adiamos nin trasladamos a responsabilidade do futuro, senón que poñemos preto de 250.000 euros en riba da mesa desde o primeiro momento, porque entendemos que nin os animais nin as persoas que os coidan poden seguir agardando. Porque para nós o benestar animal é, sin duda, unha cuestión absolutamente prioritaria e, efectivamente, o edificio da protectora, despois de tantos anos de funcionamento, necesita esa urxente reforma. Por outra banda, na Xunta de Goberno celebrada esta mañá, mobilizamos preto d'1 millón de euros para vías en 5 concellos da provincia. Concretamente, licítase un novo proxecto por valor de 250.000 euros para arranxar 2 treitos de 2 estradas en Abadín, un tramo de case quilómetro e medio na LUP 0101 que une o núcleo de Gontán con Ferreira do Valadouro, e un segundo treito de algo máis dun quilómetro e medio, neste caso da LUP 3106, a vía que une os Remedios con Romariz. E, por outra banda, adxudicamos as seguintes obras. O arranxo de case 5 km da LUP 6511, que conecta Belesar por Distriz con Vilalba, a empresa Mantenimento Forestal SL por case 165.000 euros, un tramo de máis de 4 km da LUP 2207 que comunica as parroquias de Coea e Buriz en Guitiriz, neste caso a empresa Ovisa Pavimentos e Obras, por un coste de máis de 200.000 euros. Tamén case 230.000 euros a empresa Cholo para mellorar preto de 4 km da LUP 1112 que une Moimenta con Pacios en Castro de Rei. E, por último, algo máis de 135.000 euros tamén a empresa Cholo SL, que neste caso servirá para arranxar en prácticamente a totalidade a LUP 6612, neste caso en Viveiro. Trátase dun tramo de vía que dá acceso ao Porto de Celeiro desde a autonómica LU 862 ata a Confraría de Pescadores. Como ven, un esforzo moi importante para conseguir mellorar a extensa e amplísima rede viaria provincial. E, pola miña parte, nada máis, simplemente quedo á súa disposición por si queren algún tipo de aclaración.